Esta mañá presentábase no Concello de Boiro unha nova edición do Campeonato Galego de Traineriñas nas categorías sénior masculina e feminina e tamén en xuvenil masculina. Na proba, que está organizada polo Club de Remo Cabo de Cruz e a Federación Galega de Remo, tomarán parte un total de 16 clubs de toda Galicia. O sábado, a partir das 5:30, serán as eliminatorias e o domingo, ás 11:30, disputaránse as finais. Dende o club organizador destacouse o alto nivel competitivo de todas as embarcacións participantes, de onde sairán os equipos que representarán a Galicia nos próximos campeonatos de España. Como club sempre temos unha responsabilidade e unha inquietud porque todo sala ben. Esperemos que disfruten sobre todo os remeros, que para eles esta competición, e para o público. E terán lugar pois o sábado, empezará ás 5:30 a clasificatoria e se celebrarán o domingo as finais a partir das 11:30. Dende o Concello, que colabora tamén na organización deste campeonato, púxose o Club de Remo Cabo de Cruz como exemplo, unha entidade con 40 anos de historia, que está na élite do remo a nivel nacional. Ese exemplo sempre de supervivencia, sempre con carencias, e ao mesmo tempo ter plantillas todos os anos para salir adiante. Para salir adiante, ter bandeiras de campeonatos de España, ter 5 bandeiras das conchas femeninas, ter bandeiras a nivel gallego, bandeiras a nivel provincial. Cando vamos ali, o aquel centro que tilledes, aquilo era, hai máis bandeiras casi no mundo inteiro. Para nós é un orgullo, non? Significa moito ter este tipo de campeonatos no noso pobo, no noso concello, un campeonato galego no que ademais vamos ter posibilidades de loitar por estar o máis alto posible en todas as categorías, vamos a intentar como facemos sempre. O rexedor boirense referiuse tamén á consecución das tan ansiadas novas instalacións para o club, un proxecto polo que levaban tempo agardando e que en breve será xa unha realidade.